ver valorar o punto, creo que eles se agarran moi ben o partido, a primeira parte estuvo moi igualada, non estuvemos nada ben, a segunda parte xa entramos con outra marcha máis, creo que generamos moitas chegadas, non claras, pero si chegadas, éramos protagonistas no xogo, eles renunciaron a atacarnos. E bueno, creo que os partidos se fan moi largos e moi tediosos, creo que non hai ritmo, porque cada minuto se para o xogo, xogas un e parase tres. E bueno, estamos acostumbrados a isto, creo que vai ser a tónica general do que nos queda aquí ao final. E bueno, intentar meter máis ritmo, facer autorreflexión, mirar o que fixemos mal. Creo que hoxe o equipo non estuvo ben, pero ainda así creo que fomos mellores que o rival. Sí, tiñamos un plan de partido que se torceu xa na primeira parte ca lesión de Xavi, temos que modificar aí un pouquiño, despois na segunda parte intentamos outra vez meter un pouco máis de velocidade, pidemo cambio a Antón porque pegou un atrás no isquio. Entonces pois foi a improvisación todo o rato e creo que aí na loucura, creo que o Antela pois se manexou ben, pero atacamos sin moito a cabeza. O perfil deles é de virnos a buscar, de intentar ser protagonistas co balón, máis ou menos similar ao que somos nós, e bueno, é un partido creo que de tú a tú, non creo que modifiquen nada, non ten nada que perder, van vir a intentar ganarnos. Bueno, creo que o podemos pasar ben a próxima semana e, bueno, intentar ganar e seguir sumando máis tres e un partido menos.